Recoñezo que non foi boa idea darlle os cordóns dos zapatos á mesa ao director sen que se dera conta. Paixamos máis tempo castigados que estudando. Rapaces, mirad o que encontrei. A chave para abrir o quixón do profe. Deixéis onde encontraches, non quero máis problemas. Estás tola, esta ocasión hai que aproveitala. Chicos, acabo de encontrar algo importante. Un acorde de demolición. A ver, dame. Un acordo de compra coa empresa de demolicións Castelo. Sabedes o que quere significar isto? Que queren destruir o colexio para construir un casino. Pero hasta que non seixamos maiores de idade, creo que non nos deixarán pasar. Estás tola. O colexio de todos hai que respetalo. Basta, deixa a chave onde encontraches. Porque digas ti, que traías. ¿Pero ti que fas aquí? Estar castigado, como sempre. Hai unha lixeira diferencia entre estar castigado e estar expulsado. Xa sei que non sou un alumno modelo, pero nunca me expulsaron. Fixeron na semana pasada. Que dis? Estásme tomando pelo. A ti e a tua panda vos expulsaron na semana pasada por revolver no caixón do profesor e romper uns documentos de moita valor. Que día é hoxe? 21 de novembro. Estásme tomando pelo? Estás moi raro, Samuel. Chicos, aunque no sabéis eso que me acaba de pasar. Sorpréndenos. Acabo de viajar en el tiempo en este armario. Muy gracioso. Estuvo en serio. Listo, una máquina de tiempo. O también quiero probar. ¿Pero qué fas? Acabo de viajar en el tiempo. Vin cómo nos castigaban. Pero si no me estivechéis ni un segundo. É un viaxe no tempo. O tempo de aquí dentro non corresponde ao de aquí fora. Chicos, se é certo que temos unha máquina do tempo, temos unha oportunidade incrível para facer algo moi importante. Sí, como gañar cartos na lotería. Non entendo por que estás tan contento. Sacaches o cero no examen e agora teus pais teñen que asinar o examen. Quizás non o teñan que asinar. Quizás asinen un examen con un test de nota. Así é como vas a hacer. Vas a falsificarlo. Ti estás mal da cabeza. Querido amigo, non vai ser necesario. Non entendo como pudiste sacar un 10. Era un dos exámenes máis difíciles da miña vida. Eu só saquei un 5. E ti és un dos mellores estudantes de todo o centro. En serio, Julián, é o primeiro exame que aprobas e o fais con un 10. Algo non encaixa. Contareiche un segredo. Sei todas as preguntas de todos os exámenes. Como? Non te podo dicir máis. Interésache aprobar todos os exámenes en estudar? Pois, a que non? Vas non chivar todas as preguntas do examen seguinte? Claro, amigo, pero todo ten o seu precio. Chicos, estou contentísimo. Aparte de ser o mellor alumno do colexo, ganei moitos cartos na lotería. Ahora sou un millonario. Rapaces, estades xogando con lume. Eu non me metería aí a non ser que sexa por algo bo. Deixémonos de tonterías e agora salvemos o colexo. Non sabemos controlar ben o tempo de viaxe. En que tempo estaremos? Non vos asustedes. É como un espello. Increíble. De onde vides? Perdimos o control do tempo na que levamos viaxando no tempo. Pero de algo nos enteramos. Quixemos coincidir con vos para avisarvos de algo moi importante. Debedes salvar o colexo da súa destrucción. Iso foi o que quixen facer desde un principio. Por que é tan importante? Porque se non salvades o colexo, seredes uns desgraciados. E como podemos facer para salvar o colexio? Simple. No futuro, Julián decide construir un casino. Debedes facer que cambie de opinión. Iso está feito. É un encargo.
boa viaxe. Gracias por ser tan comprensivo, Julián. Chicos, tal y como pensaba, non hai nin rastro do aviso de demolición no caixón no profe. Cambiamos o curso de historia. Ben, rapaces, vouvos levantar o castigo. E agardo que non volvades facer o que fixestes. Entendido? Eu tamén, profe, eu tamén.